Chamome Emilio, teño 74 anos, vivo en Casa Camiño. E gusta che mirar o ceo? Sí, claro. E por qué? Porque te relaja mirar para as estrelas. E que palabras asocias co ceo? O ceo, vese azul, vese bonito, é relajante. Por que crees que a xente lle gusta mirar o ceo? Porque se ven moitas cousas no ceo. Como cales? Cambio de estrelas, a lúa chea, cando mengua, cando cuartea. E cousas como cales? Pois eso, de que te relaja, e bueno, se ve tranquila a noite ou día. Para que crees que nos sirve mirar o ceo? Xa dixen, para relajarse. De noite, sobre todo, é moi bonito. Mirar as estrelas. E o ceo da tua infancia, tamén era así ou cambiou? Que o ceo de antes cambiou ao ceo de agora? É distinto? É igual. En que momento e lugar te gusta mirar máis o ceo? Hombre, de noite. En que lugar? Home, aquí donde estou, e sobre todo se estás no monte. E na tua nenez, que recordos tes vinculados ao ceo? Vinculados ao ceo, pois, que o que dicía antes, de que te relaja, que ves cousas que te distraen, que o pasas ben mirando ao ceo. E non tens ninguna historia coa que poidas ter relación co ceo? Bueno, teñen historias que dicían que as moitas veces que había unhas estrelas que baixaban alumbrando hacia a terra, que era un señal de cando moría unha persona. Que non sei se é verdade, se é mentira.